A aprobación da oferta de emprego público correspondente ao ano 2023 derivada da taxa específica de estabilización de emprego temporal suporá a creación de 11 prazas de emprego público, 3 de funcionario e 8 de persoal laboral. Dentro do personal funcionario vai salir unha de animador, de rúa, e 2 de administrativo. E dentro de as 8 plazas de laboral van ir 2 de conserxe, unha de condutor, unha de peón de aparcadoiro, 3 de peóns e un de conserxe con discapacidades. Estas súmanse ás 8 prazas da OPE ordinaria, constituindo así a maior oferta de emprego público do Concello de Boiro durante a última década. Estamos presentando a maior oferta de empleo público do Concello de Boiro nesta última década. Estamos falando da OPE do 2023, unha ordinaria con 8 plazas, 6 de personal funcionario e 2 de personal laboral. En personal funcionario pois vai salir unha de técnico de contratación, 3 de policía en oposición libre, unha de policía en mobilidade e unha de oficial. E dentro do personal laboral pois vai ser unha de educador familiar e un de conserxe. O alcalde destacou o gran esforzo realizado ao longo do pasado ano en materia de estabilización do emprego temporal, polo que seguen a traballar nese camiño de cara á cobertura das prazas vacantes. Os distintos procesos selectivos iránse convocando de xeito progresivo nos vindeiros meses e as bases e toda a información estará disponible na web municipal. Temos ahora 3 anos para sacar en propiedade estas plazas, iremoslas sacando de forma regular e, bueno, o interese deste Concello é que vayamos cubrindo todas estas plazas no máis tempo máis rápido posible, non?